O presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijó, anunciou as de máis de un millón de euros para renovar 2.000 vehículos con 10 anos de antigüidade por modelos máis eficientes, menos contaminantes e máis respetuosos. Así o afirmou esta mañá durante o percorrido que realizou pola senda que conecta Montrove con as pedreiras e Carballo. O presidente do goberno galego, Alberto Núñez Feijo, anunciou hoxe unha chega de 1,1 millóns de euros para neste 2019 renovar 2.000 vehículos con 10 anos de antigüidade como mínimo por novos modelos máis eficientes, menos contaminantes e máis respectuosos. Deste xeito, concretou un novo avance na senda da mobilidade sostible que se ten marcado o goberno galego, xa que este novo programa de axudas á mobilidade eficiente favorecerá a renovación do parque de vehículos de particulares autónomos e empresas. A previsión é que nos vindeiros meses estas axudas movilicen 40 millóns de euros e creen ademais máis de 300 postos de traballo directos. E o objetivo é, nas próximas semanas, sacar unha, unha línea de axudas para sustituir 2.000 vehículos de máis de 10 anos e axudar os galegos a cambiar os seus vehículos de máis de 10 anos por vehículos novos. Unha orden de incentivos, unha orden de axudas, que conseguirá, insisto, sacar das estradas máis de 2000 vehículos que leven máis de 10 anos matriculados e así renovar o parque de vehículos da comunidade autónoma que se está desplomando o número de matrículas novas como consecuencia da incertidumbre enerxética que está vivindo España. Eso significa que con estes 2000 vehículos novos os concesionarios en Galicia facturarán máis de 40 millóns de euros e, insisto, nas próximas semanas sacaremos estas órdens de incentivación para a compra de novos vehículos, eso sí, vehículos máis eficientes, vehículos con menores consumos e vehículos con menores emisións de CO2. Neso tamén consiste o plan de movilidade da comunidade autónoma. Convencido de que esforzarse por estender unha movilidade máis vertebradora, máis social, máis segura e máis limpa é un camiño que paga pena correr, Feijó referiu a senda que conecta Montrabe con as pedreiras e o Carballo como un exemplo máis desa posta. Nesta liña, resaltou que os galegos contan xa con máis de 100 km de sendas construídas e confirmou que antes de que remate 2020 acadarán seus 170 novos km de sendas hostibles seguras e integradas na paisaxe para facilitar o exercicio dunha movilidade máis limpa. Por outra banda, confirmou que no vindeiro mes de agosto comenzará a se execución do novo treito da Vía Ártara para ofrecerlles aos veciños da comarca unha alternativa para acceder á cidade da Coruña moito máis rápida e seguro que a colasada N6.